Nas próximas semanas, o Concello de Lousame porá en marcha un ambicioso proxecto medioambiental para a posta en valor do monte de San Lourenzo. Actuarase sobre unha superficie de algo máis de 4 hectáreas, nuns terreos cedidos hai 2 anos pola comunidade de montes de Abeixón e Carantoña. Isto en colaboración co medio rural, un proxecto elaborado por enxeñeiro técnico forestal, cun orzamento de 33.500 euros entre desbroces, controles de rebrotes de especies como o eucalipto que fixeron un acordo aos comuneros unha vez que o cederon, entonces, para que non rebrote, cortar eses brotes e facer unha plantación en toda esa extensión de 4,2 hectáreas de especies variadas como quercurrope, carballo, varios tipos de carballo, tamén nunha zona que é máis pobre, que está no centro, unha zona de espiñosas diferentes, castaños, bidueiros, cerqueiros. O sea que vai a ser unha área de 4,2 hectáreas totalmente repoboada con especies autóctonas, adaptadas ao terreo no que estén situadas. Esta nova superficie sumarase ao sobreiral de San Lourenzo, único en Galicia, no que se acometerán tarefas de limpeza e eliminación de especies invasoras. E San Lourenzo xa ten unha zona moi ampla na que non temos que actuar, simplemente limpando de especies invasoras, como xa se fixo ano pasado, que é onde están o sobreiral, que é único e que xa ocupa toda esa zona, pois xa temos a sorte de tela, coidar e limpar, como fixemos estes anos, e agora, pois, engadir estas 4,2 hectáreas máis para facer, pois, todavía medioambientalmente máis sostible ese territorio. Unha vez se acometan os traballos de acondicionamento e preparación do terreo, procederase á plantación na que colaborarán os alumnos do CEIP Cernadas de Castro.